Nacemos con ganas de construir un altofalante propio e demostrar que o galego tamén é válido para a filosofía e para as ciencias. Que a nosa lingua é apta para a alta cultura. Galaxia é 1.000.000 de estrelas literarias, políticas, culturais, que se unen nun obxectivo común que é a idea de Galicia como país, con unha lingua, cunha cultura diferenciada e nosa. A editorial Galaxia é unha proeza intelectual nun contexto adverso e nun ermo cultural pavoroso como poucas veces se ten dado na historia cultural de Europa. Galaxia foi a creación dunha ferramenta para abordar, baixo a bota do franquismo ainda ben duro dos anos 50, unha estrategia de política cultural da nación galega. Eso foi Galaxia. Galaxia é a lareira espiritual dos galegos, luz e tamén espazo de convivencia e de pobo.